Grazas por acompañarnos neste luns que iniciamos con novas terribles. Como sabedes, acabamos de ter coñecemento do triplo asasinato machista que tivo lugar en Valga. Por suposto, dende o noso grupo condenar firmemente o asasinato e queremos facer chegar as nosas condolencias a familiares e persoas achegadas das 3 mulleres asesinadas. Compre sinalar que 2 delas ni siquiera engrosarán as cifras oficiais. Condenamos, por suposto, esta situación que o movemento feminista xa declara como emerxencia feminista logo de observar as cifras de mulleres asesinadas polo simple feito de selo. Este ano van xa 5 mulleres asesinadas en Galicia e recordaredes que é o segundo terrible caso que se produce no concello de Valga. Non cansamos de insistir en que a violencia machista ten que ser xa un asunto de Estado, que se aborde dende todas as administracións e que se incrementen todos os recursos posibles para abordala. A violencia machista é un asunto que nos afecta a todas e a todos. Así o reclama o movemento feminista que ante esta situación declarou o estado de emerxencia feminista convocando a realización de manifestacións nocturnas o vindeiro venres 20 de setembro nas cidades e vilas galegas que dende o Grupo Común da Esquerda apoiamos e animamos a todo o mundo a participar. Hoxe máis que nunca temos que reivindicar que non podemos ser ningunha menos e que nos queremos vivas, por iso dicimos sumarnos á emerxencia feminista. É difícil poder comentar nada despois destas terribles noticias. Respecto a outros asuntos que nos traen hoxe aquí, sabedes que vimos de coñecer que o señor Núñez Feijóo pretende sustituir o debate do Estado da Nación por un debate electoral na política do Estado. Semella que o presidente está sempre preocupado nos asuntos que afectan a política do Estado e quere pasar unha cortina de fume por diante dos asuntos que afectan a autonomía de Galicia. Sospeitamos que o señor Núñez Feijóo prefire falar do que acontece en Madrid a falar de que Galicia é xa a terceira comunidade que máis recortou o gasto social dende 2009 ou que prefire falar de Casado ou de Pedro Sánchez en lugar de falar de por que en Galicia o gasto público por habitante en sanidade e en educación continúa por debaixo das cifras previas á crise. Sospeitamos que para Núñez Feijóo é moi incómodo falar de medidas que compre adoptar para controlar o ascenso imparable do prezo da vivenda, da súa nula política para garantir o dereito á vivenda, ou que non quere falar tampouco do terrible impacto medioambiental que as súas políticas están tendo no noso país. Sospeitamos, en definitiva, que o señor Feijóo resultalle moito máis sinxelo subir á tribuna para tratar de enredar falando de Casado ou de Pedro Sánchez que para encarar os resultados claramente negativos da súa xestión no goberno da Xunta de Galicia. Nos lamentamos que o presidente Feijóo insiste en deturpar as funcións do Parlamento galego unha e outra vez en beneficio persoal. O presidente da Xunta esquece con demasiada frecuencia que foi escollido para representar os intereses de toda a cidadanía galega e non para estar constantemente preocupado de ser o presidente do Estado ou de ser o presidente do Partido Popular. Se quere dedicarse a eso, o que teria que facer era convocar eleccións e deixar de facernos perder o tempo a toda a cidadanía. Por este motivo, mañá o Grupo Común da Esquerda na Xunta de Voceiros vai negarse a este anticipo totalmente injustificado. Non hai un só feito en riba da mesa que xustifique un anticipo do debate do Estado da Nación, que teria que ser un fito fundamental da política galega para un debate sosegado, tranquilo, con tempo, como se produce normalmente, para abordar as numerosas problemáticas que ten a cidadanía galega. Feijóo, non esquezamos, é o presidente do noso país e debe dar resposta da súa xestión. Son moitos os problemas que afectan a Galicia, moitos os problemas sobre os que quería dar resposta, entre eles, por suposto, todos os que afectan o ensino público, que ten un impacto directo no futuro das rapazas e dos rapaces e no futuro deste país. Un asunto no que hoxe queremos centrarnos, no que miles de escolares volven ás aulas en todo o país. Dende o Grupo Común da Esquerda, por suposto, desexarlles un ano de traballo e éxito e agradecer o corpo docente deste país que leva moitos anos sostendo sobre os seus sombreiros
o sistema público, malia os recortes reiterados do Partido Popular. Comprometernos tamén con todas e todos eles a seguir traballando dentro do noso grupo parlamentario para recuperar todos os dereitos que lles foron sustraídos. Iniciamos o curso con menos aulas, con menos profesorado, con aulas ateigadas, con ratios totalmente falseadas, con demasiadas materias afíns, profesorado itinerante, consecuencias, en definitiva, claras dos tesoirazos que levamos padecendo no ensino público, consecuencias do empeño do goberno do Partido Popular de priorizar o ensino concertado e privado sobre o público, consecuencias claras de non comprometerse co dereito fundamental ao ensino gratuito e de calidade. A defensa do ensino gratuito, de calidade, laico e feminista é e foi sempre unha prioridade absoluta deste grupo parlamentario, un asunto no que levamos moito tempo traballando man a man coa sociedade civil, con toda a comunidade educativa, co profesorado, co estudantado, cas AMPAs, cas familias, un diálogo que entendemos imprescindible para buscar as mellores alternativas políticas ás políticas centralizadoras e austericidas do Partido Popular. Neste senso, hoxe queremos destacar algunha das iniciativas que dentro do Grupo Común da Esquerda rexistramos na última semana para abordar este inicio de curso. En primeiro lugar, rexistramos unha batería de preguntas ao Goberno sobre os retrasos injustificados nas obras dos centros escolares que, como sabedes, tuveron que en moitos puntos do país supuxeron problemas no correcto desenvolvemento do inicio escolar, como foi, por exemplo, no caso de Cervo. En segundo lugar, rexistramos iniciativas sobre a cobertura das prazas vacantes nos centros educativos, unha cobertura que, tal e como denuncian os sindicatos, se fai tarde únicamente por motivos de aforro económico. Que pasa con isto? Pois as docentes e os docentes non poden planificar con tempo o sitio no que van vivir, as materias que van impartir, quer dizer, ten efectos claros sobre os dereitos do profesorado e ten efectos claros sobre a calidade do ensino, que impide que as materias se planifiquen co tempo suficiente, sen poder coordinar o traballo co resto da plantilla. Por iso, nas iniciativas do Grupo Común da Esquerda defendemos a necesidade de facer a cobertura de prazas o máis tardar nos primeiros días de setembro. Destacar tamén unha serie de iniciativas que consideramos moi importantes sobre o custo económico do inicio do curso escolar, que afecta a todos os niveis educativos. O noso entender, o inicio do curso non deberá ser nunca un motivo de preocupación para as familias. Lamentablemente, cada ano, miles de familias galegas teñen problemas moi serios para afrontar todos os custos derivados do inicio do curso escolar. Falamos de libros, pero falamos de material, de material escolar, de actividades, no caso dos estudos universitarios, das matrículas, do aloxamento, do transporte, custos elevadísimos, un suma e sigue sobre o que entendemos que a Administración Educativa debería actuar. Neste senso, propoñemos a realización dun estudo por parte da Consellería sobre o custo real do inicio de curso en todos os niveis educativos que permita adecuar as bolsas educativas ás necesidades reais. Propoñemos tamén o desenvolvemento dunha política de bolsas universitarias propia, Galicia ten competencias suficientes para facelo, que atenda as particularidades deste país e trate de asegurar que non deixamos a ninguén atrás. É unha vergoña que a Xunta de Galicia destine únicamente 200.000 euros ás bolsas universitarias, unha cantidade claramente insuficiente e que fai que moitas persoas teñan que abandonar os seus estudos universitarios por non poder afrontar o curso. Unha vergoña que ten consecuencias claras sobre a vida das persoas e que nos lastra como país. Galicia non debería permitirse o luxo de deixar estudantes valiosísimos polo camiño. E todo iso mentras se dá o visto bo á implantación en Galicia da primeira universidade privada neste país, un asunto sobre que tamén rexistramos preguntas ao Goberno. Preocúpanos moitísimo o efecto que esta universidade privada pode ter sobre o sistema universitario galego público. Preguntámonos como é posible que a Xunta impida que universidades públicas impartan titulacións novas ao tempo que se permite a irrupción dunha universidade privada da banca que pode impartir novos títulos. A incertidumbre é enorme, por iso exiximos respostas do Goberno galego. Queremos saber que titulacións concretas se van permitir, en que prazos e condicións e, sobre todo, exiximos o compromiso de non derivar un só euro público a esta universidade privada. Todas as precaucións son poucas, coñecendo o historial privatizador do Partido Popular, que leva anos centrado en recortar diñeiro do ensino público para derivalo ao peto da privada. E de diñeiro, por suposto, falamos tamén en iniciativas fundamentais, encamiñadas a blindar orzamentariamente este dereito
fundamental o ensino. Como en anos pasados, imos insistir na necesidade de cifrar un incremento anual do 0,25% do PIB que nos permite chegar ao 5% do PIB en 2022, así como de definir este 5% do PIB como investimento mínimo co que blindar o dereito ao ensino para encaminharnos ao 7% que é o obxectivo fundamental. Recursos imprescindibles para garantir o dereito ao ensino tamén, por suposto, no medio rural, sobre o que falamos no último pleno e sobre o que lle cedo a palabra a miña compañeira deputada Ánxeles Cuña, que falou deste tema na última sesión plenaria. Ben, bo día a todas e a todos. Eu só vou falar de tres cousiñas, pero creemos que é unha cuestión trascendente porque, aínda que o Partido Popular vende esta legislatura como a legislatura do rural, a realidade é que nos últimos anos perdemos ao redor de 200 unidades no rural. E isto é unha sangría absoluta, é un tema trascendental porque está vencellado absolutamente a unha cuestión que é o de valo demográfico. Entón, cando hai vida nun pobo, hai escola, senón o pobo esmorece. Como dixo a miña compañeira Luca Chao, mércores 11, que foi xusto o día que comenzaron o colexio os alumnos de primaria, entre outros, comezou o curso con 6 colexios pechados. 6 colexios pechados en Carnota, en Mugardos, en Sada, un preto de Vigo, bueno, en Cuntis tamén, pero non só pecharon estas 6 escolas, senón que non reabriron, e esta era a pregunta absolutamente pertinente, non abriron o CRA de Narón. Nos creemos que a medida ríxida desta Consellería de ter unha ratio de 6 alumnos ten que ser revisada. Noutras comunidades, en Navarra con 5 xa non pechan, en Castela-A Mancha con 4, en León con 3. Aquí dísenos, ten que haber mínimo 6 alumnos. En Mugardos, por exemplo, tiñan 5. E por que non hai retorno á apertura de centros? Un bo exemplo de Narón. Preguntamos a conselleira por que despois de promesas incumpridas, promesas pola súa banda e pola banda do xefe territorial de que si había tal reapertura, son promesas en período electoral. Isto ten consecuencias. O feito de que desaparezan estas aulas, aínda que o censo garanta a continuidade nos 3 vindeiros cursos, nos consideramos que facemos unha valoración concreta. É indecente. Por que é indecente? Porque se fan promesas que non se cumpren. É incongruente. Por que é incongruente? Porque se o ano do rural, a legislatura do rural, isto non pode supor a destrucción do rural como así está pasando. Nos reivindicamos e fixemos unha proposta moi concreta a conselleira diante de tanta incongruencia e indignidade. Pensamos que isto ten que pasar factura. Se alguén fai unha promesa ás familias e aos axentes e á comunidade educativa, ou se cumpre ou senón o que fai é unha perda de credibilidade grande, é unha irresponsabilidade, é un engano, é tamén unha burla a toda a sociedade galega. Todo isto ten a ver, está concatenado, porque todo isto son termómetros, son indicadores da situación real da debacle demográfica que vive este país, e nos consideramos que hai solucións. E propuxemos a conselleira mércores que se de verdade ten interese, como así manifestou as familias e os profesores, se de verdade lle parece importante, se as promesas non as leva o vento, nos o que propoñemos é que escoite a veciñanza, que escoite o profesorado, que escoite os axentes implicados e que implemente un plan estratégico comunitario para o rural galego. Pódese facer
é viable, hai competencias e non abonda con dicir que hai problemas técnicos, porque os problemas son políticos, non abonda con dicir que pretenden a eficiencia administrativa, porque a eficiencia administrativa é necesaria, pero cando as escolas do rural son auténticos alicerces para que non haxa dispersión, para que non haxa que emigrar, para que os nenos de 3 a 6 anos neste caso teñan un contacto real ca súa contorna, teñan unha atención personalizada en todas as comunidades educativas democráticas, plurais e que non priorizan como está facendo o PP, priorizar, porque ao lado disto están blindados os colexios concertados dende o ano 2017 ata o ano 2023. Aí está o modelo do PP, modelo privatizador, modelo segmentador, modelo que segrega non só por sexo, senón que segrega por clase social, modelo para elites, que confronta aberta e directamente con o noso modelo, tal como expresou moi ben Luca Chao, un modelo de defensa do público, un modelo de defensa da dignidade non só das nosas escolas, senón das nosas aldeas e povos. Entón, debera escoitarse a todas estas persoas porque non partimos de cero. Hai moito camiño andado, a demanda é xusta, a demanda é reiterada, a demanda é necesaria e melloraríamos todo. Pódese facer, non hai máis que poñerse, sentarse e conveniar, porque isto é unha cuestión que nos consideramos prioridade absoluta, é facer un proxecto global de desenvolvemento comunitario defendendo a escola rural nosa. Máis nada porque non queremos, por se queredes facer preguntas. Moitas grazas.